menos, que diagnóstico faría desde o estado de saúde do sistema público de pensións e dos mesmos pensionistas en Galicia? Mais ou menos o que se pode pensar do que pasa en Galicia é similar ao que pasa no resto do Estado español, coa súa proporcionalidade, máis ou menos, de contexto socioeconómico que se dá nun e outro lugar, non? Home, xa sabemos que as pensións son bastante máis baixas en Galicia do que pode ser en Euskadi e en Cataluña, por exemplo. Poño dos exemplos, non? Pero, bueno, dentro desa proporcionalidade de trato, pois ese é o que vexo eu. Agora, que cando dices ti a situación de en Galicia e o resto do... Sí, un pouco... como vexo o futuro, non? Vale. Vexo que está montado, leva montando unha bomba de reloxería contra o sistema público de pensións. A amenaza é de considerable alcance. En estes momentos, o poder económico xunto cos políticos colaboran con el, casi como os seus criados, sobre todo certa clase política, non? Están dispostos a facer que explote, que rebente esa bomba, que é o desmontar literalmente o sistema público de pensións, inda que poida parecer que non, pero eu estou convencido que é así, e a dinámica histórica que se lle veu dando desde as distintas negociacións nas distintas ocasións que funcionou, que se reuniu e que determinou o Pacto de Toledo, é algo que se constata. Desde 1900, por exemplo, 85, que co goberno do PSOE, cando con Felipe González a cabeza, a cuestión é que fan con unha metodoloxía progresiva, é dicir, non o fan de golpe, non? É dicir, non fan un cambio profundo de golpe porque, naturalmente, podían esperar un revulsivo social e movilización social. Entonces, practican outra cousa, o cinismo, que consiste en que progresivamente, máis ou menos de certo anos, ir reducindo e limitando cada vez máis o sistema público de pensións. Empezaron no 1985, pasando de 2 anos para ter dereito á pensión completa, con 2 anos que tuvese cotizado era suficiente. En 1985, gobernando o PSOE, pasouse deses 2 anos aos 8. En 1995, pasado 2 anos, pasan dos 10 anos, en 1995 xa co Pacto da Moncloa. Aquí xa empezou en 1995, empezaron as xuntanzas do Pacto da Moncloa e aí pasaron dos 10 anos aos 15 anos para ter dereito á pensión completa. En 2010 pásase de 65 anos aos 67, que ainda non está culminado de todo, pero cada ano foron un tanto por cen, pero o objetivo é o 67%. Ou era, porque agora me parece que xa están pensando incluso máis alá. Claro, porque... E logo, para iso ter cotizado 35, pásase a cotización necesaria de 35 anos a 37. Ben, pois todo isto é unha progresión, é un método progresivo que cada vez debilita máis o sistema público de pensións. Se queredes falo aquí... Sí, bueno, unha mostra desto que estás dicindo progresivo, non? Ven agora coa entrada deste novo ano, que entra un novo plan de pensións. Vos destacaríades algunha cousa mala ou boa deste plan de pensións? Mala non, nefasta. O das... non, porque, como dixetes ti no Pacto de Toledo, vai a privatización continua, é unha mostra, non? As recomendacións estas que incentiva os plans de pensións privadas, sempre consistirían estes plans? Son plans privados de empresa, realizados a nivel de empresa. Claro, entonces os traballadores venden unha mercancía, que é unha mercancía que ten mesa de bomba tamén, para os propios traballadores que acepten iso, como para plantearlo abertamente ao conxunto
A cousa tamén aí preséntaselle un pouco máis difícil, no sentido que encontraría máis rexeitamento social, fano a nivel de empresa. E aí sí que o van metendo, porque todo iso vai o pagar previamente cada traballador, non vai pagar o empresario. De feito, o empresariado nunca paga, non paga as pensións, en contra do que se pense, porque todo o que vai a aportación á Seguridade Social, ao sistema público de pensións, vía as aportacións que poden vir da empresa, son previamente deducidas dos salarios. Un empresario fai un produto e niso inclui, suma e resta a aportación que ten que facer a condición dos traballadores, pero de onde sale originariamente o tema é do esforzo productivo da clase traballadora. Porque claro, estes plans, como funcionan exactamente? En plan, o traballador vai apartando un pouco hacia un fondo de inversión, por decirlo así? Sí, máis ou menos é así, é dicir, van deixando un fondo e as clases traballadoras e os traballadores e traballadoras aportan un porcentaxe determinado para ese fondo que é un fondo de empresa, pero é un fondo privado. E é un fondo privado, se queredes cortar en calquer momento, dicirlo, é un fondo privado que logo, pasado o tempo, iso non ten garantía eficiente ninguna, é dicir, como pasou nos Estados Unidos, desde a última crisis do Lehman Brothers de 1908, perdón, 2008, non? Que houve cantidad de traballadores que se quedaron sin pensión e sin os aforros. Así, porque a garantía que hai detrás é unha entidade privada, que casi sempre é un banco, unha compañía de seguros e tal. E ese día en calquer momento dan quiebra e aí se queda o traballador sin nada, nin o que aportou, nin coa pensión. Claro, que parece un pouco raro o que estás a dicir, é que este plan se está probando un pouco calado e non está despertando moito movimento por parte dos sindicatos, entonces... Fano escondidas, é dicir, o Pacto de Toledo é un camuflaje que lle permite aos que participan deso, que a patronal, os políticos que máis ou menos están xa en línea coa patronal, e logo o papel dos sindicatos chamados maioritarios, sobre todo Comisións Obreras e UGT, e non é porque queira meterme nada con eles, pois o que son as direccións, unha cousa é a militancia de Comisións e UGT, e outra cousa é, diríamos, a élite dirixente deses sindicatos. E participan aí a tope, porque dai valles as súas subvencións futuras para seguir funcionando, mantendo o tinglado, non? Claro, contra destes plans estaría o actual modelo público, que en contra desta capitalización un pouco máis reparto equitativo. Entonces, según vos, que medidas serían necesarias para defender ou mellorar este sistema público de pensións? Hombre, aumentar o nivel da aportación a partir do salario, eso por un lado, pero na medida en que a tecnoloxía está sustituindo e a un ritmo considerable cada vez máis grande a man de obra dos traballadores, pois de aí todo non vai a poder sair. Pero, entón, que tiña a través vía orzamento do Estado, e de aí sacar as partidas suficientes para atender esa dimensión social do sistema público de pensións. E iso, vamos a ver, non sei exatamente que enfoque lle querías dar ti agora aí, pero vamos, é dicir, ten que buscarse aportacións e, sobre todo, vía impostos, porque os impostos que se pagan e a evasión fiscal considerable que se dá, a evasión fiscal, paraísos fiscales, é dicir, que todo ese mundo que todo se manexa aí, que deixa realmente valeiro e moi diezmado o nivel de ingresos do Estado. Entón, o Estado ten que buscar ingresos e, a partir do Estado, aportarlo. Porque hai que partir primeiro dunha consideración. Calquer Estado ou nación, para poder atender os seus servicios públicos de maneira eficiente e suficiente, valga a redundancia, só necesita unha cousa, considerar o nivel de riqueza que en conxunto se xenera en esa sociedade. É dicir,
se non traballan, se non fai falta o elemento humano na medida que a nosa transfaría para producir determinada nivel de riqueza, hoxe producen as máquinas, produce a tecnoloxía. Por lo tanto, hoxe hai máis riqueza que nunca, tanto no mundo como en España, para atender sobradamente todas as necesidades de tipo social que se planteen, por lo menos no caso de España, en Europa e en Estados Unidos, por decir algo. Penso que hai máis países en esa línea ou nese nivel, pero isto é o que vemos aquí. É perfectamente asumible sin que aconteza ningún problema económico ni socioeconómico. Ao contrario, o que pode aparecer o problema socioeconómico é precisamente se non se atende isto desta maneira. Pero hai potencialmente riqueza de sobra para atender suficientemente iso. Claro, en contra do que estás dicindo, o neoliberalismo como que se basou moito nun discurso, non, que ven a atrasar ao público, a decir que non funciona, non é eficiente, todo iso. Como se debería facer fronte a esta idea que está callando bastante na xente? A este discurso, diríamos, do poder económico. Sí, porque é algo que... Ese é o discurso, claro, por aí empezaron, fai moito tempo, de aí empezaron para justificar as privatizacións, como de Endesa, como de Repsol, como de Iberia, parte da Renfe, etc. Todo iso, hasta as aéreas, non? É dicir, había que justificar privatizar esas empresas, que era unha golosina moi grande para o poder económico. E iso había que empezar como desprestixiando, non? É dicir, facendo que funcionaba mal, que fracasaban, que todo iso. Que é o que están a facer coa sanidade, tres cuartos do mismo. Retiras o 20% da aportación ao orzamento público da sanidade e van ser o 20% menos de médicos, menos de enfermeras, etc. na medida proporcional. Bueno, entón, deteriórase e despois justificamos tamén a privatización. E sabemos que iso termina sendo... Por que se fai iso? Por facilitar o negocio aos do poder económico, ni máis ni menos. Ni máis ni menos. E por que puxa tanto poder económico por esa liña? Porque hoxe en día xa non saben en que invertir. Porque, no fondo, hai un problema hoxe de sobreproducción do mundo. Hoxe non se necesitan apenas facer máis barcos. Unha fábrica de coches só é capaz de fabricar coches casi para todo o mundo. Exagerando un pouco, non? Pero, bueno, é dicir, onde antes se facían falta un montón de fábricas, pois hoxe con unhas cuantas abastecen de coches todo o mundo. Pero iso pasa cos estaleiros, pero iso pasa cos trens, pero iso pasa cos avións. Hoxe, por exemplo, en España, non se necesita máis aeroportos, incluso sobran, e algúns están a caer. Non se necesita máis portos, nin siquiera máis autovías, nin autopistas, incluso o tren de alta velocidade é un luxo que temos que pagar a todos e que a súa aportación real, pero iso beneficia ao poder económico, entonces por iso se fai. E insisto, porque o poder económico hoxe xa non encontra onde invertir para seguir almacenando cartos, que é o que están a facer. O certo que, bueno, aparte de non encontrar sitio para almacenar cartos, tampouco semella que encontre moita contestación na rúa, ni nada. En parte pode ser polos intereses que ves de falar dos sindicatos. E, bueno, entendo que, segundo isto, vai un pouco a vosa concentración do luns para volver a activar a do lunes e as de antes, e as de sempre, e as que podamos seguir facendo. Aquí chegamos a outro punto onde ten que estar moi claro. O que pasa é que nós temos o noso discurso chega onde chega e contamos con medios que temos, é dicir, prácticamente a nosa voz, e pouco máis. Porque os grandes medios de comunicación están en mar do poder económico e eles impoñen toda a e limitan todos os mensaxes que lle interesa aí, non? Repito que a pregunta. Claro que, ademais de denunciar o que vimos de falar das recomendacións do Pacto de Toledo, hai algún motivo máis para a concentración esta que facedes? Porque tamén é a nivel estatal, claro que sí, a diferencia das destes luns. Foi o que empezamos a facer desde o ano 1916 e nese seguimos, porque estamos convencidos que as inmovilización social arrasan os dereitos da clase traballadora. E o que sempre fixo a clase traballadora para acadar dereitos foi mobilizarse. E neses estamos.
E ademais non é que iso, e hai que facerse presente con regularidade nas rúas. As rúas teñen que terminar sendo a nosa trincheira de combate, sin bombas e sin balas, pero ten que ser a nosa trincheira de combate. Porque, entre outras cousas, é necesaria a mobilización social nas rúas, porque nas empresas as limitacións que teñen os traballadores para mobilizarse hoxe en día son tremendamente limitadas, o sea, están tremendamente condicionados. Cando hai colas de traballadores esperando por un posto de traballo, o capital está en unhas condicións de privilexio para impoñer todas as súas condicións de salario, de condición de traballo, etc. E nós temos que tratar de dar unha mensaxe de que a sociedade ten que mobilizarse para non deixar empeorar as súas condicións de vida. Bueno, certo que hoxe a situación sanitaria tamén vai atacar as formas de manifestarse e tal, e por outra banda tamén fixo máis necesario, máis obvio que nunca, que fai falta un bo sistema público que permita vivir con dignidade. Entonces, que lle dirías a xente que pensa que o vosso movimento é un movimento só de xente maior, xubilados, sobre todo a mocidade? Pois é un movimento que empezamos os xubilados, pero é un movimento máis necesario para os que non son xubilados que para os xubilados. Nós temos dito moitas veces, e manteño personalmente, nós, os maiores de hoxe, con unha barra de paño, un litro de leite vamos tirando, pero novos que veñen detrás non lle vai pasar así. Entonces, aquí se está xogando ademais o futuro das condicións de vida que poden ter a xuventude hoxe, non? É que amenaza a ser moi precaria se tamén non se organiza e non se mobiliza de forma social. Vale. Neste sentido de movilizacións, o vosso momento sí que, sobre todo antes desta situación, marcou un pouco a actualidade política, por decirlo así, puso en riba da mesa o debate das pensións. Entón, se vos sentides escutado polos políticos, se destacaríades algo do que conseguido polo vosso movimento? Home, polo menos no que foi para o ano pasado e no que pode ir deste ano, pois que non nos cargaran o IPC de precios ao consumo, non? Para o IPC. E logo que non se atreveran a poñer en marcha, aínda que o teñen aí na expectativa, a limitación, é que aquí teña que recollir datos, Non te preocupes. que hai un montón de datos que falar. Repita a pregunta. Que destacaríais do que conseguistes hasta ahora como movimento de xubilados? Vamos conseguir que repuxeran salir daquele 0,25% que nos puña e pasar ao IPC máis ou menos real, que nunca é exactamente real, pero bueno, iso foi unha... E despois aquel chamado índice de... Bueno, un índice que respondía de asegurar a continuación das pensións, non? Para soster o sistema público de pensións, pero que iso aplicaba sobre a expectativa de media de vida que era previsible que tuveran cada pensionista. Ben, iso por lo menos parámoslo, porque só querían poñer en marcha este ano, iso parámoslo, pero teñeno aí e van a intentar volver a poñerlo. Entonces, hasta ahora conseguimos que nos repuxeran o IPC e que pararan a reforma que querían facer sobre o sistema este que é de Dios, o índice de... Bueno, ven a ser o índice que posibilitaba a continuidade das pensións, é dicir, de sostenibilidade, índice de sostenibilidade das pensións. E como resolvían? Pois pagándolle menos aos pensionistas.
así lo sabio cualquiera. Claro, e aumentando a edade de jubilación tamén, non? Que un pouco... Tamén, claro, todo vai nesa línea, claro. Pero cando te referías a pregunta que nos parecía que habíamos logrado, sobre todo esas dúas cousas, non? Pero o logro máis importante é conseguir poñer en marcha un movimento social que estuvera disposto a plantar de cara e defender, con vigor que sea posible, os dereitos de pensionistas e de futuros pensionistas. Me parece que a cuestión máis cualitativa é precisamente ser capaces de organizarse e mobilizarse socialmente e continuar en esta línea de acción. Ese é un valor posiblemente o máis considerable a veces que ganar, non sei, un 5 ou medio punto máis por cento. Vale, pois pola nosa banda penso que xa estaría todo. Darche as gracias por atendernos e non sei se querías engadir algo máis que penses que nos olvidamos ou que consideres importante. Si se podes esperar porque... Outro argumento do poder económico é que non hai cartos para pagar as pensións. É outra trampa, non? Si, era o que falábamos antes de que non é sostible. Pero, volvendo sobre isto, incluso según o análise que fai Gesta, que Gesta é un sindicato da Inspección de Facenda, que non é nada sospeitoso de tal, entre o 2007 e o 2010, os ingresos tributarios en España caíron en 41.140 millóns. A principal caída dos impostos aplicouse sobre o beneficio das empresas. O que caíron os impostos foron para beneficio das empresas. Durante a crise chamada crise do 8 hasta máis ou menos o 13, que considera, a recaudación de impostos de aviso reduciuse. En 2007 os beneficios das grandes empresas españolas creceron un 14,9%, según o Banco de España. Pero ese mesmo ano, a recaudación de imposto de sociedades caiu un 18%, cando a ganancia das empresas se incrementa non un 14 e pico por cento, os impostos que pagan as empresas caen un 18%. É dicir, son destas cousas non é o método. Por exemplo, é que pasa aquí entre as cousas a capacidade de fiscalización dos impostos, por exemplo, en Alemania traballa un inspector fiscal por cada 729 habitantes. En Francia traballan 820 habitantes. En Francia, por cada 820 habitantes, e en Inglaterra, 862. Datos do informe sobre a loita contra o fraude fiscal. 2012, este é un libro de Losada, en fin. Ben, todo iso... É dicir, que onde poden sacar cartos para facerlle frente á gestión dos servicios públicos sobra. É un problema, non é un problema de cartos se os queren buscar. Despois, isto da inspección, a evasión fiscal, o que se marcha aos paraísos fiscales, falamos do orden de 80.000 millóns de euros que se marchan de España cada ano por ese camiño, polo fraude fiscal e pola evasión fiscal. Claro, sí, pero bueno, para... Isto, claro, pois así como añadido ao que preguntaxe iso, eu vindo rematar a cousa, pero... Despois está aí a artista. Eu por mí xa está, non sei se... Bueno, pois nada, non vos fago perder máis tempo. Non, se queres dicir algo importante? Si, algunha mensaxe para a sociedade para que se movilice? Ou unha chamada, que despois podemos cortar aí un poquinho, non? Unha chamada para a movilización, así, sobre todo. Home, si, claro, como podo dicir, chamar a movilización é que para nós é tan elemental iso, xa o temos tan interiorizado, pero faise imprescindible para defender os dereitos públicos que son inmensamente necesarios para atender a vida de cada día da maioría social, faise imprescindible a movilización social.
E ademais continuada, con perseverar. Non basta solo de cando en vez facer unha gran concentración ou unha gran manifestación. Iso está moi ben e necesario, pero máis alá diso hai que ter un criterio de perseverancia na busca de un objetivo. E ademais non hai que abandonar eso nunca, e incluso que a lei nos reconoza os nosos dereitos en forma legal, porque a lei fana hoxe e mañán cambiará. E ten que haber realmente un corpo social disposto a mobilizarse e con conciencia de clase e de solidaridade para seguir defendendo cada día os nosos dereitos. É como aquel de que ten que poñerse á porta da casa para que non o veñan a roubar. Nós temos que facelo desde a rúa, aí ten que ser o noso parlamento. Claro, porque parece que se rompeu un pouco a continuidade entre no movimento, non? Como que os maiores estades moi implicados, pero en cambio a mocidade como que non está. Claro, é que... Había un dito que era compralle o que herde, non o que compra, non? Aquí se quede para falar, é dicir, claro, aquí vense con un mensaxe de fai tempo, non só en España, hasta podemos dicir en todo o mundo, non? Pero sobre todo corresponde a Europa e particularmente a España, vense con unha mensaxe. Aquí, para arreglar os problemas, só hai que facer unha cousa, votar a un partido ou outro. E eu digo, pois ben, votemos a un partido ou outro, pero ao día seguinte hai que estar a mobilizarse para exigir que esas promesas que dixeron as van a cumplir e as van a materializar. E aquí a mensaxe predominante é que non, con votar a un ou outro xa van vir a arreglarlo. Ti se falas con un texento, pero alrededor falas con un texento, preguntarle, e que vai a pasar, como se pode arreglar isto? Xa o arreglarán. Pois non o arregla, nunca pasou, A clase traballadora viviu períodos de lacerante pobreza e miseria perdurante moitos anos, E só puido evitar eso na medida que se mobilizou, tanto a nivel laboral nas empresas como a nivel público. Porque que valoración facedes deste primeiro ano do goberno progresista? Non me gustaría moito entrar niso, porque, bueno, pero entro. É dicir, que valoración? Pois non, pois que non, pois que moi frouxo, por dicirlo así, é dicir, é unha... Penso que entraron nunha especie de calabozo, e que non se sabe casi nada deles, é dicir, porque eu, por exemplo, manteño que non... Hai moitas cousas que a veces non teñen solución fácil desde un goberno, eso eu entendo, pero que expliquen por que non. É dicir, que os políticos que están aí que expliquen por que non podemos facerlo, por que non se pode subir o salario mínimo, quen é o que está puxando detrás, que denuncien eso, non? Porque a sanidade non pode contratar máis médicos e enfermeiras e demais, non? Por que? Que expliquen quen é o que se opón a iso, non? Por lo menos facer un traballo de planificación, e iso está ausente. Por lo tanto, non é de optimismo, precisamente, non? Claro, en calquer caso, bastante peor sería se viñera a dereita, como quere dir, é que sempre estuvo, pero realmente non é para entusiasmarse co que están os resultados, a resposta. Vale, pois entón agora por nós sí que acabamos, así que nada, graciñas por atendernos. Nada, a vos. Dicirvos que no mundo sobra riqueza para todo, hai máis riqueza que nunca. Mira, un por ser máis rico acumula tanta riqueza como o 99,5% restante. 8 personas no mundo, vos tamén como rapaz, que xente xoven debe de estar a largar iso por aí, Non sei. 8 personas no mundo acumulan tanta riqueza como 3.600 millóns de habitantes. 3.600 millóns, Nos próximos 20 anos, 500 persoas legarán, mira, 1,2 billóns de dólares aos seus herdeiros. 500 personas. Cantidade que supera o Producto Interior Bruto da India, con 1.300 millóns de habitantes. Para que eses 500 multimillonarios chegaran a gastar tanta fortuna, terían que derrochar $1 millón cada día durante 2.738 anos. Isto parece ciencia ficción, pois non? Pensión digna xa, a xente mo de pen, por iso en loita está.
por eso nuestra está, y juntos lograremos vivir con dignidad.